Ola, bos días. Hoxe quería ensinar unha impresión feita a partir dos datos da web de Touch Terrain, que fixen un vídeo aí atrás. E, bueno, o que imprimí aquí foi o concello de Burela. Sabedes que o concello de Burela é un concello moi pequeno en extensión, ten só, non chega aínda ben a 8 km². Apliquei o proceso de facer solamente descargar a fronteira do concello, pero vamos a ver que partes da impresión podemos recoñecer a partir do mapa de Google Earth. Na impresión fixen unha exageración do terreo de 3x, que, bueno, é lógico porque como non hai unha gran diferencia de altitudes entre a parte máis baixa e a parte máis alta, só temos uns 400 metros ao alto do Monte Castelo, pois, bueno, para que se noten ben as irregularidades do terreo, pois deberíase facer aquí. Bueno, empezando así polo lado do mar, vese perfectamente o muelle vello, o muelle novo, que tamén se ve aquí en Google Earth. Vemos estas dúas colinas que son a zona costeira por onde están os castros, e a outra aquí para arriba da Marosa, a zona de Vilar, bueno, de Vilar contra a Playa da Marosa, onde están estes chalets, tamén se ve perfectamente. Aquí subindo pasando xa a variante, bueno, vese perfectamente a traza da variante, como a construción da variante modelou tamén o terreo, apreciase perfectamente na impresión. Seguindo por onde íbamos aquí na parte máis contracervo, vemos Penarrama, bueno, a subestación é Penarrama, que sería xa aquí o lugar onde está unha antena de telefonía, que se ve perfectamente desde a carretera comarcal. Despois vemos tamén perfectamente as dúas, bueno, estes barrancos que se forman aquí, que foi por donde, bueno, cando hai esas grandes riadas, se ve, están formados onde van os circuitos de enduro de Burela. Vese perfectamente tamén o punto do mirador e tamén o punto da zona máis alta tamén de Monte Castelo, do pico, que o pico estaría a 400 metros. Bueno, vedes perfectamente o Cantiño tamén. A Areoura xa non é nosa, pero, bueno, a praia do Cantiño estaría aquí, máis ou menos. Bueno, vedes que, aunque, bueno, os que mellor quedan claro está son concellos ou rexións ou montes que sean, pois, moi característicos, pero mirade que, por exemplo, Burela é un concello sin grandes protuberancias no relevo, e aprecianse perfectamente. Por onde vai a carretera que sube a rúa tamén se aprecia perfectamente, e o barranco que hai aquí. Moitas gracias e todo outro día.